O Aquapark de Meis está cada día máis cerca de ser unha realidade. A semana pasada a Xunta de Goberno local aprobaba o proxecto de urbanización desta instalación, que actualmente está en período de exposición pública, a pesar de que queda pouca marxe ata o verán. O alcalde espera que o parque este a pleno rendemento antes de que chegue a época estival. Sinalar que a instalación será máis grande deste tipo en Galicia e tamén do norte de Portugal. O Aquapark estará composto por unha área recreativa de 70.000 metros cadrados con espazos diferenzados e capacidade para uns 5.000 usuarios. Natural Meis ou o Parque da Auga son dous dos posibles nomes para este parque acuático. Sinalar que o emprazamento elexido é unha canteira abandonada nun lugar de Penente. Os terreos pertencen á comunidade de Montes, que os aluga por 20.000 euros anualmente cunha duración de 29 anos prorrogables. Dende o Concello creen que este novo servizo vai se traducir nun importante revulsivo económico para o municipio. Segundo os datos que manexan dende o Concello, a inversión superará os 9 millóns de euros e creará uns 80 postos de traballo que prioritariamente cubrirán con veciños do municipio.